Nos primeiros 7 meses de 2018, o tráfico portuario de mercadorías en Galicia incrementouse nun 11%, con máis dun millón de toneladas descargadas. Neste incremento teñen boa parte de responsabilidade os peiraos barbanzáns de Ribeira e da Pobra, que lideran a descarga de túnidos. Nos 7 primeiros meses deste ano 2018, en este peirao no que estamos, de Pobra, se descargaron 60.000 toneladas de túnidos, e foron 22.500 as que se descargaron no peirao de Ribeira. Estamos falando dunhas cifras certamente importantes, incluso con incrementos, un 2% en Pobra e un 18% en Ribeira, pero lóxicamente se parten de cifras totales distintas, de toneladas distintas, con moita diferencia. José Juan Durán destacou a importancia económica da actividade para a comarca, tanto no que se refire ás empresas consignatarias como a industria transformadora e conserveira e as empresas frigoríficas. Unha industria transformadora que hai que lembrar que no seu conxunto supón 4.000 postos de traballo. 4.000 postos de traballo directos, evidentemente, na industria conservera, e que tamén, cando falamos de tráficos comerciais en este e en outros peiraos, bueno, pois falamos sempre de empleos indirectos en outros sectores ou subsectores, como pode ser o transporte, como pode ser o mantemento, etc. non? E queríamos poñer en relación precisamente as cifras que valoramos importantes desde a Xunta de Galicia desde o punto de vista da contorna dos portos, do que supón ter unha infraestructura portuaria destas características para a actividade económica, en este caso do sector da conserva. Con respecto ao resto de peiraos de titularidade autonómica, compre destacar o incremento do 19% no Porto de Cariño, con preto de 350.000 toneladas descargadas no primeiro semestre do ano, seguido de Ribadeo e Brens.